de barra y un lápiz de labios mal puesto en el baño, colirio en los ojos, pegote de rímel, la copa en la mano y vuelvo a tu lado. Calculando acercarme demasiado. Podes localizar documentación que has dado ao centro sobre Belén Feliu. Sí, sin problema. Comparo con el resto del ganado y decido dar un paso más. De que ano? En que ano estivo? Pues mira, miramos aquí. En 1997. No curso 97. 97, sí. Está aquí a diligencia de toma de posesión. Ajá. Estaba en expectativa de destino desde o ano 92, o sea que estuvo aquí varios anos. Ah, no 92, entrou no 92. Entrou no 92, sí. Ata o 97. 97. Foron uns cuantos cursos. E ti recordas algo a Belén? Sí, recordo, teño unha vaga idea de como era así delgadiña, era moi salada, moi agradable, unha melena larga, moi ben, teño moi bons recordos dela. E con que profes pudo coincidir aquí? Porque sei que coincidir con Paz, con Pepe Sacao, estaría con Sendón, claro. o con Xaquín tamén. Sí, que Xaquín e Senón están aquí xa, claro, que seguro que Xa está coñeceron ben. xubilado, pero estuvo aquí moitos anos. E recordo tamén que Belén tuvo aquí unha irmán. Ah, un irmativo. Sí, Paz. Pero estuvo moi pouquiño tempo, estuvo desde o 84 un par de meses, despois marchou para Madrid. Ah, entón estivo antes, Sí, para a universidade. maior que Belén. Sí, Sí. E tamén era de filosofía? Sí, era de filosofía. As dúas tamén. Sí, sí. Vale, pois moitas gracias, Gloria. Nada, Veña. sí. Entón, unha pequena lembranza sobre Belén Feliu. Bueno, pois non é fácil glosar así a figura de Belén Feliu, dis ben, Belén Feliu, porque ela medio renunciara, non é que renunciara, pero medio ocultaba o primeiro apelido, que era Martínez. Ela sempre reivindicou o apelido de súa nai, que era Feliu, non? Sí. Entón ela facía chamarse Belén Feliu. É difícil glosala pola cantidade diferente de aspectos diferentes que confluían nela. Aínda que, por outro lado, facer despois unha síntese pois sería moi fácil, porque en todos eses aspectos que se poderían valorar dela realmente era unha persoa excepcional. Por tanto, o mellor excepcional sería o auténtico resumo, a síntese da súa personalidade, non? Non, xa mal como síntese. Era excepcional en moitos sentidos, non? Coñecina no ano 94, un poquinho antes, porque no 94 é cando vim para aquí para traballar, ainda que, bueno, tiña feito aquí algunhas visitas antes dese ano, e xa, bueno, algún contacto tivéramos. Claro, era daquela unha persoa absolutamente xoven de idade, aínda que foi sempre xoven de actitude, e eu creo que o seguiría sendo hoxe en día, se seguira con nós. Pero claro, daquela, nos anos 90 primeiros, pois andábamos pouco menos da trintena de anos, non? Que significa iso? Claro, xente que levábamos traballando mellor poucos anos aínda, nun centro que era relativamente novo, porque o centro construíse no ano 83, pero despois no 89 unificouse con outro que había de FP. É dicir, empezaron sendo dous institutos, e no 89, coa nova lei, unificáronse. Entón, claro, era un instituto novo, no que traballaba xente moi nova, non? Xente que estaba desplazada das zonas urbanas, no rural,
isto era rural. E que, por tanto, seguramente o non dispoñer de oferta cine, teatro, etc., pois había que moverse. Era unha auténtica motora. Nese caso, unha persoa que movía, que movía moito, dinamizaba moito a vida do centro e incluso de Muros. É dicir, unha persoa que ali onde estaba era capaz de involucrar a xente, de ter proxectos, de ter sempre ideas, non? Máxime, xa che digo, pois sendo un centro novo, sendo unha persoa nova, coincidindo con un claustro moi recente, con moitas, moi novo, vai, e con moitas ganas de traballar, de facer cousas, de poñer o instituto a andar. Basicamente era iso, non? E por iso que, bueno, foi unha persoa sempre moi comprometida, non? E ademais, bueno, non hai nada que decir do seu valor intelectual, unha persoa que intelectualmente era moi formada, tiña unha visión moi completa das cousas, moi profunda, pero tamén moi pouco soberbia. Ela sabía moitas cousas, ela tiña un mundo interior moi completo, moi profundo, pero non por iso era unha persoa allea ou extraña o que a rodeaba, nin os compañeros do traballo, nin o alumnado, nin tampouco a propia vila, non? Sempre actuou como unha máis. Sí, con toda... que padecía un pouco que impoñía un pouco falar con ela por toda a sabiduría que tiña, as relacións culturais que tiña, entón, pero que o contrario, logo no trato directo, que afundíase toda esa aura que podía ter de intelectual. Sí, ela era capaz de manter unha conversación con calquer persoa, sempre co seu acervo cultural por detrás, pero sin impoñelo, sin que iso fose unha pisonadora. Era capaz de falar pois con nós, co alumnado, coas pescadeiras de Muros ou co labrego de Bentín. E ademais tiña moito interese en formar parte da comunidade. Non era unha profesora que viña aquí e non mantiña relación social dentro de Muros, senón que ao revés, ela gustaballe ser unha máis, tiña de feito varios proxectos relacionados con Muros, principalmente poderían encadrarse no que chamaríamos a etnografía de Muros, aínda que eu creo que non era unha intención demasiado académica, non era que tivese un especial interese por elaborar grandes traballos sobre a sociedade muradana, sino máis unha intención de coñecer e poñer en valor un pouco a vida no rural, a vida da xente sinxela, e ela como unha máis. Entón, sí que a ese nivel nunca foi unha persoa que se distanciase por ese alto nivel cultural que tiña, non? Entón, esta era unha parte. Era unha gran dinamizadora, de feito, foi unha das principais promotoras das Semanas Culturais. A Semana Cultural deste ano foi a 29ª, quere decir que a primeira foi no ano 91, se non me engaño. Naceu daquela, as Semanas Culturais estaban nacendo daquela, non? Con unha intención de, traer para aquí, pois, un pouco que hoxe en día, non? Pois un escaparate, todo un espectro de outras actividades diferentes das máis académicas, non? O teatro e as exposicións e as charlas. Pois ela formou parte activa desa idea como proxecto, non simplemente como unha vontade de un ano, senón coa intención de que iso se consolidase, de que fose realmente unha aposta do instituto. Pois ahora estaría contenta. Estaría, evidentemente, enormemente orgullosa e, ademais, con razón. Formado parte, non? Con razón, sí. Claro, eran varios profesores que había daquela que botaron iso ao lombo, e dicir, bueno, pois aquí estamos lonxe dos centros urbanos, estamos lonxe da oferta cultural, temos que facer algo. Non podemos limitarnos a dar as nosas clases sin máis proxecto, non? De largo percorrido. Parte do que hoxe en día
logro desa forma de traballar. Falábamos da Belén dinamizadora, falábamos da Belén tamén erudita, que é algo que se pode observar na súa literatura, un montón de referencias de tipo mitolóxico, etnolóxico, de tipo histórico, faise unha lectura complicada, non sempre accesible. Pero, bueno, desde logo é outro valor, literalmente é outro valor. Seguramente, hoxe en día, sería unha das grandes literatas, se non fose porque, claro, a súa carreira veuse truncada. Despois tamén había outro aspecto de Belén que ten que ver tamén co... Realmente unha persoa é unha integral, non? É unha suma de varias cousas, nunca son partes separadas. Ten que ver coa súa formación intelectual, coa súa erudición, o seu compromiso político, non? Que non era exactamente un compromiso de militancia partidaria, sino máis ben un compromiso ético, era unha postura ética, non? A vía política e a ideoloxía, o compromiso político como un conxunto de valores éticos, é dicir, como unha persoa e un colectivo debe comportarse frente a unha sociedade cos problemas que ten, non? Eu creo que se poderían marcar dentro da órbita libertaria, poderíamos decir incluso anarquista, pero eso ten unha connotación un pouco diferente, seguramente un pouco máis dogmática, non? Ela representaba unha corrente libertaria no sentido máis primario, é dicir, era unha persoa que era libre, era absolutamente libre de pensar en termos políticos, non? E ese era un pouco o seu corpus ideolóxico. Despois, bueno, era unha militante tamén feminista, non? Toda esa militancia, todo ese compromiso social, sempre o desenvolvía dunha maneira, pois tamén, como decíamos antes, a respecto do seu compromiso coa vila de Muros, de maneira non soberbia, non dogmática, senón sempre desde a órbita da construción de comunidade, non? Da contrastación de ideas, da aportación de ideas, de escoitar a outra persoa, pero si tamén sempre coa firmeza das súas ideas, é dicir, unha persoa libertaria no sentido de desmitificar todo tipo de idolatrías, de dogmatismos, de ideas preconcebidas, non? Sempre conservando a súa personalidade propia, coa vista posta, pois, desde logo, na visión dunha humanidade mellor, que son palabras que mellor quedan así moi no aire, pero realmente Belén era así. Belén observaba pois como un ser humano, como ela, particularmente, debería comportarse para que, bueno, a súa contorna, o que a rodeaba, pois fose mellor. Era o que hoxe en día se chama pensar globalmente e actuar localmente, non? Pois ese era un pouco Belén. E, bueno, aparte de todo isto, eu creo que queda bastante resumida a súa personalidade. Aparte, desde o punto de vista profesional, a mí parecíame unha profesional excelente, non? Flexible, pero firme, e despois, como amiga, que sería o que nos quedaría por contar, pois tamén unha persoa maravillosa, sempre alegre, sempre disposta a compartir, sempre disposta a actuar en colectivo. Acórdome dunha reunión que tivéramos en Portocubelo, nun bar que se chama Pedra Paz, destas que nos reunimos un día, ímos tomar un viño, temos ganas de un pouco de festa, reunimos ali un grupo éramos todos compañeros de aquí, algúns ainda siguen aquí, outros xa marcharon, algúns xubilados, outros por traslado.
reunímonos ali e foi desas noites telúricas, non? Indas, está claro. Unha noite desas telúricas nas que empezas a falar de calquera anécdota, entre chiste, historia, conto e fabulación, acabamos formulando o manifesto de Pedrapás, que era algo así como o inicio dunha nova revolución coa que a humanidade iba por fin resultar liberada de todos os seus xugos. Eso foi todo de palabra, non quedou nada eso quedou todo aquí. É unha pena porque realmente aquel día houve conversacións interesantísimas e simultaneamente divertidísimas e simultaneamente realmente especiais, non? Conversacións que non eran para nada banais, non? Foi unha noite fantástica, unha noite maravillosa realmente. Esta era así un pouco a nosa Belén, hasta que finalmente, pois, decidiu marchar. Desgraciadamente, bueno, eu penso que hoxendía, estou convencido de que hoxendía sería unha das grandes personalidades intelectuais do noso país, sin ninguna dúbida. Por a súa actitude vital, por a súa formación, por o seu compromiso, por todo. E, bueno, pois, alá onde estea, desde logo que seguimos tendo con nos no corazón. Temos aí un banco, ali fora, no instituto, que se puxo en homenaxe a ela, que é unha idea importada. Penso, se non me engaño agora, penso que en Gran Bretaña, se non me engaño, ou en Francia, agora non teño moi claro, non lembro moi ben, que existe a tradición de poñer un banco en memoria das persoas que nos deixan. Eu penso que esa idea partira incluso de alguna conversación que tivéramos con ela. E claro, pareceunos absolutamente acaído, non? Honrala, pois, con ese banco. Ten unha inscripción, seguramente moita xente non o sabe. O banco está así un pouco abandonado, bueno, consérvase a intemperie, bueno, digamos que é xa casi unha vellaría, non? Como din os portugueses. A inscripción de onde ven, sabes? E a inscripción é un lema, ahora mesmo non lembro exactamente, pero é un lema... Esa é no único libro que ten era publicado, xa foi edición dos póstumas. Sí, un lema que, bueno, que nos pareceu que podía tamén glosar un pouco a súa personalidade, non? E, bueno, sempre que pasamos por diante, eu, desde logo, sempre que paso por diante do banco, non me sento nunca. É inevitable, non te sentas. Pero non por nada. Simplemente porque non me dá na volta a sentar ali, non? Pero, desde logo, sempre que paso por diante, eu sei que ese é o Banco de Belén. Eso non se esquece. Pois cando queiras, Paz, se nos podes falar un pouco das túas lembranzas sobre Belén Feliu, no centro. Moi ben. Eu, a miña lembranza así de Belén é unha mestura de tristeza e alegría. Tristeza porque, bueno, a morte sempre é algo moi doloroso, sobre todo cando é unha persona xoven como era Belén, que era moi xoven, é unha persona querida, que para min foi non moito. Non sei se podo decir que foi unha amiga, porque a relación foi moi curta, non só estuvemos 2 anos xuntas, pero creo que sí que podo chamala amiga, non? O si, en canto a alegría que me produce o seu recordo, é sobre todo porque teño unha imaxe dela con uns beizos sempre pintados de rosa, sempre cun sorriso iluminando a súa cara, as flores, sempre rodeada de flores, sempre tiña azucenas na súa casa, impregnando de perfume e de colorido, gustabanlle as flores. Lembro os paseos das tardes por Muros, eu co meu carrito ca miña bebé, que era daquela, tiña meses,
os paseos por paxareiras a buscar cogomelos, cando nos xuntábamos na súa casa a comelos despois, a música gustáballe, ella baila sola, que el Amores de Barra, que cantaba moitas veces. Teño unha lembranza permanente na casa porque lle regalou unha muñeca a miña filla, unha boneca de trapo que a acompaña desde aquela, e iso que Sara non a recorda, evidentemente, pero será pois, que eu lle transmitín, non sei, ese amor por ela, e nunca quiso desfacerse dela. Desfíxose de outros moitos, pero dese non. Non sei, despois lembro pois, no plano máis profesional aquí do instituto sempre estaba participando nas actividades culturales. Xa daquela tiñamos unha semana cultural, moitas das actividades en moitas das actividades participou ou levou na sela adiante. Hai imaxes dela con María Xosé Queizán, Elvira Souto, Chus Pato, nunha charla que organizou ela sobre a literatura e a muller na literatura, non, en realidade. Xa tamén pois, son actividades relacionadas coa muller, coa loita feminista. Da súa faceta literaria, pois claro, non podo falar tanto porque non a coñezo tanto, inda que, bueno, sempre contaba as cousas que estaba escribindo, as cousas que escribía, non? Pero, bueno, é algo así máis descoñecido para min. Para min é un recordo moito máis a nivel personal, non? Era unha persona moi vital, moi interesante, inda que ao principio tiñas un certo reparo para relacionarte con ela porque codeábase con Ferrín, con María Xosé Queizán, consciente da cultura que para ti era unha cousa así grande, non? E que che quedaba un pouco lonxe, non? Sin embargo, era dun trato excelente, non? Extremadamente delgada, transmitía fragilidade, unha fragilidade que ao final foi real, non? E non sei que mes dicir, penso que... Pois moitas gracias. Sabes, hai fotos dela, verdad, no centro, porque podemos buscar e... Sí, hai fotos, bueno, teño localizadas fotos da Semana Cultural do 96. Sí, hai moitas fotos porque ela participaba eso activamente. Hai fotos delas nesta charla que eu comentaba, entregando premios, fotos, pues, presentando a revista ou aquel que debía ser o primeiro ano que se facía, eu creo. Coordinou a revista esa? Ou simplemente colaboraba? Non, colaboraba. E non sei, e teño, por certo, aquí unha... A ver, que miramos, entón. Daquel ano non, do ano 98, no que un compañeiro, que foi compañeiro aquí no Fontexería cando estaba a Belén tamén, escribiu un artigo en lembranza de Belén, que podo lelo, o compañeiro e profesor de Lingua e Literatura Castelá, agora está en Padrón, creo, Fernando Gómez Montiel, e escribiu isto. E deixounos tamén, de xeito máis dramático por irreversible, esa mente en estado puro, como lle deran chamar algún dos profesores do seu non tan lonxano bacharelato. E o seu corpo enfermizo e traidor decidiu finalmente anular tamén esa mente que nunca deixaba de sorprendernos coa súa brillantez. Con Belén enchemos moitos dos nosos socios e algún que outro negocio, nestas e fora destas paredes. Foi unha morte non por anunciada menos dura, e a que seguiu unha morea de silencios variados, tantos como as xentes que a tratamos máis ou menos de perto. Silencios de non saber ou non ter que dicir, silencios respetuosos e mesmo silencios tristes, pero que, sen dúbida, agachan un significado semellante, a evidencia de que a queríamos e de que a botamos en falta. Era Belén, en moitos aspectos, unha muller ponte, e sabía como ninguén achegar beiras que sen ela recobraron o seu afastamento. Sen ela sentímonos máis lonxe, e tamén algo máis sós. É dito de perdedores, e nós debémolo asumir porque agora os somos. Sempre se van os mellores.
como suele pasar. Vale, María José, si entonces unhas pequenas lembranzas sobre a figura de Belén Filiu, que recordas ti? Mira, o primeiro recordo que teño de Belén, se cho teño así que decir, é tomando un café, eu e Maisela, na barra da cafetería, despois de que lle dera unha... Despois de tuver o ingreso, que tuvera que ir en helicóptero, entonces tomábamos o café e dixen, caramba, Belén, canto medo. E dime, canto medo, mira que eu son de filosofía, planteeime algunhas cousas. Entón recordo eso, pero sempre asocio a Belén a unha sonrisa. E despois, claro, despois foi moita tristeza porque é pouco habitual perder un compañeiro, pero recordo, hai moitos anos, pero recordo o dinámica que era, o que estaba sempre disposta a facer cousas. Entonces, o entusiasmados que estuvéramos nós cando facíamos un premio Leixapren entre os centros da zona de normalización lingüística, e neste centro déramos o premio Leixapren bueno, non vou decir agora, non me vai salir ben, pero vai me de salir ben, a Agrelo. Pero tamén quixéramos facer unha mención especial a Belén nese momento. Entón, o recordo que podo guardar era unha sonrisa, despois, evidentemente, moita tristura con todo eso que conleva a morte, e que a veces non estamos, claro, afortunadamente non estamos acostumbrados a eso, pero de ser da sonrisa de Belén, ese é o recordo que teño. Y cuando el sol sepulta entero, gritará adiós al mundo fiero. Si hay que morir, traedme aquí, cosida a ti, y así seré feliz. Caminaré baixo o seu ceo, vendo embarcar os mariñeiros, olhando o mar, hallando paz, hallándote a ti, aquí esperándome. Y volveré donde vivimos, donde tú y yo nos prometimos querernos bien, querernos más hasta el final. Caminaré baixo o seu ceo, vendo embarcar os mariñeiros, olhando el mar, hallando paz, hallándote a ti, aquí esperándome. Y volveré donde vivimos, donde tú y yo nos prometimos